Fixeron o paripé de votar aquí en contra da Quita e despois votar sí en Madrid, a favor da Quita en Madrid. Nova Galicia Banco ten autorización para devolver os aforros daquelas personas que non tiveron a información axeitada e que teñan menos de 10.000 euros atrapados. Eso significa, señoría, que nas próximas semanas, máis de 20.000 personas van a ter o 100% dos seus aforros nas súas casas.